A octava edición do Xuvenciencia xa está en marcha. Un ano no que tocou reinventarse e ante a imposibilidade de celebrar o campamento presencial, dende o campus Terra de Lugo optaron nesta ocasión por un campus en rede. Un campus basicamente online, pero onde tamén perseguimos un pouco que non estean todo o día diante dos computadores seguindo con estas actividades virtuais que levamos tantos meses. Unha nova realidade onde alumnos preuniversitarios da nosa comunidade sairán ás rúas da súa localidade para facer ese traballo de campo propio dun proxecto de investigación contando co apoio virtual dos docentes. Vai haber unha toma de datos, os rapaces van sair por as súas localidades recollendo esos datos para o seu proxecto e despois vai haber unha sesión onde se van a analizar, onde lles van dar as ferramentas para poder analizar esos datos, facer unhas gráficas, sacar aí unhos resultados de esos datos. Paso a paso seguirán as fases propias dun proxecto de investigación e finalmente pois vai haber unha discusión e unha plasmar esos resultados nunha comunicación científica. 5 temáticas pensadas para este escenario de crise sociosanitaria que estamos a vivir e que se complementarán cun obradoiro de medios. Os proxectos que se propuxeron están relacionados coa temática medioambiental, tamén un pouco o que perseguimos e tamén este ano con esta pandemia dámonos conta de moitas cousas que se están a facer queremos un pouco que señan concienciar a xente nova destes problemas. Comunicacións divulgativas e de carácter científico que terán o seu broche de ouro o vindeiro 3 de xuño cunha charla de Oliver Laxe aberta a todo o público e que se poderá seguir por streaming a partir das 12 da mañá. Na procura da autorrealización dirixido pois a esta xente nova, preuniversitaria, universitaria que está un pouco a definir o seu futuro. Unha proposta colaborativa e a distancia que non perderá a esencia de anos anteriores e que seguirá fomentando o interese dos máis novos e dando a coñecer a importancia e o valor da comunicación científica.